Ola dende Telecoviña, esa é a miña compañeira Sofía, eu son Raúl e hoxe vamos facer unha presentación sobre a galaxia Andrómeda, que é a que temos aquí. É a galaxia que está máis preto da nosa galaxia, é dicir, da Vía Láctea. Prevese que van chocar Andrómeda e a Vía Láctea dentro de 400.000 millóns de anos. Dende a Terra pódese ver en lugares con ceos oscuros. Posee 300.000 millóns de estrelas. Ten no centro un burato negro cun forte campo gravitacional. Antes de 1920 pensábase que era unha nebulosa dentro da nosa galaxia, a Vía Láctea, pero Edwin Hubble descubreu que era unha galaxia independente. Está a 2,5 millóns de anos luz da nosa galaxia. Acércase a nosa galaxia, a Vía Láctea, a 420.000 km/h. Crese tamén que formouse a partir da fusión de varias galaxias. Sitúase na constelación Andrómeda, ao lado de Casio